Hola, soy Beatriz López Calviño, matemática del CAIBER, y trabajo en la unidad de epidemiología clínica y bioestadística do CHUAC. En esta píldora veremos como se realizan os ensaios clínicos e para iso falaremos do deseño, de algunhas limitacións e da interpretación dos resultados. Para realizar o deseño dun ensaio clínico temos primeiro que definir que é un ensaio clínico. Un ensaio clínico é unha avaliación experimental dun produto, sustancia, medicamento, técnica diagnóstica ou terapéutica que a través das súas aplicacións en seres humanos pretende valorar a súa eficacia e seguridade. Para iso, ao deseñarmos un ensaio clínico hai que considerar a ética e justificación de por que se fai o ensaio, a poboación no que se vai estudar, a selección dos doentes e o seu consentimento a participar, a letalización, é dicir, o tipo de letalización que vais a realizar, a descripción da intervención e o seguimento, é dicir, as pérdidas que podemos ter e cal vai ser a variable resposta, como se vai medir esa variable final. E tamén podemos comparar os resultados entre os grupos de intervención e o grupo control da velo. Para iso, os apartados dun protocolo de ensaio clínico temos que ter en conta que haber un resumo, un índice, unha información xeral, falaremos dunha justificación, é dicir, o porqué se vai realizar, as hipóteses e objetivos, e a partir delas diseñaremos e diremos cal é o tipo de ensaio. Tamén temos que falar da selección dos suxeitos, como se van seleccionar e describir o tratamento que se vai realizar. Desenvolvelo e avaliar cal vai ser a resposta final para poder acadar esos objetivos que plantexábamos. E o análise estatístico polo cal vamos obter os resultados que pretendemos. Hai que ter en conta os acontecementos adversos para poder determinar a seguridade, os aspectos ético-legais que hai que cumprir, o realizar un ensaio clínico, as consideracións prácticas, a documentación complementaria que leva implícita ao ensaio, o caderno de recollida de datos, o manual do investigador e, por último, os procedementos normalizados de traballo, os PNT, é dicir, como se vai realizar. Unha vez vistos os apartados do protocolo dun ensaio clínico, vamos a salientar algún deles. A fase do ensaio. Un ensaio pode ter diferentes fases. Falamos de fase 1 se simplemente queremos ver a seguridade, é dicir, cal é a dose máis segura do medicamento. Falaremos dun ensaio de fase 2 se queremos ver a determinada efectividade do tratamento. Será un ensaio de tipo fase 3 cando comprobamos esa eficacia se é menor, igual ou mellor. E por último, os fase 4, unha vez o tratamento sae aprobado pola FDA, é dicir, está en uso, e falaremos de estudar a seguridade e a eficacia do tratamento, é dicir, a seguridade, os acontecementos adversos e a eficacia, saberemos. Ben. Dependendo, tamén falábamos dos hipóteses objetivos, é un punto fundamental para falar de ensaios clínicos. E por iso que falaremos de que un ensaio clínico, dependendo do objetivo que pretendemos estudar, haberá hipóteses de superioridade ou de non inferioridade. Hipóteses de superioridade, queremos ver que un tratamento é mellor que a outro, ou de non inferioridade, se ambos os dous son iguais, ou queremos demostralo. Por lo tanto, os objetivos dun ensaio clínico son valorar a eficacia, a seguridade, a farmacocinética, a búsqueda de doses dun fármaco. Unha vez visto e aclarado a fase e as hipóteses objetivos, podemos falar do tipo de ensaio clínico. Según sexa o tipo de ensaio, podemos falar de ensaios abertos ou pechados. Abertos, no que se pode modificar as condicións durante a súa realización, fases iniciais da intervención. E pechados, no que se segue directamente o protocolo que se ha marcado, non se permite ningún tipo de modificación. Tamén falaremos de que hai estudos paralelos ou cruzados. Paralelos, se temos un grupo control e un grupo intervención, dase un tratamento a cada un deles. E cruzados, se nese grupo control e intervención, nun momento establecido no protocolo do ensaio, decidense intercambiar para valorar esa eficacia en distintos momentos. Tamén, dependendo do cego que se vai realizar no ensaio, falaremos de ensaios cegos ou non cegos. Cegos, se ningún dos participantes coñece a intervención, e non cegos, se algún deles, non cegos, perdón, se todos, tanto os investigadores como os participantes, si coñecen a intervención. É por iso que vamos a especificar agora un poquinho máis os tipos de cego. Entón falaremos de abertos, é dicir, sen enmascaramento, simple cego, se un dos participantes, normalmente é o paciente, descoñece a intervención asignada ao grupo de estudo, dobre cego, se o suxeito e o observador ignoran o tratamento, e triple cego, se ningún deles coñece o tratamento. Continuando cos puntos máis importantes que debemos explicar,
falamos dos tipos de control. E dependendo do control que se realice nun ensaio clínico, falaremos de estudos controlados ou non controlados. Cales son os controlados? Os estudos controlados é onde hai justamente un grupo control, é dicir, podo comparar o tratamento que a intervención. Que o grupo control pode ser que non recibamos ningún tratamento, que recibamos un placebo ou que recibamos o tratamento habitual ou estándar que se realiza na práctica clínica. E os estudos non controlados é onde solamente hai un grupo, é dicir, a intervención, non podemos comparar con nada. Entón, con que comparamos? Compararemos con datos históricos ou con datos previos, anteriores da propia enfermedade. Unha vez vistos os tipos de ensaios clínicos que hai, abertos, pechados, paralelos, cruzados, controlados, non controlados, falaremos do procedimento de aleatorización. É moi importante definir este procedimento, e para iso tamén vamos a falar de estudos aleatorizados, é dicir, que digamos que teñen a mesma probabilidade de pertencer ou non ao grupo de intervención, e dependendo do azar, estudos non aleatorizados na que se designa, según o xuizo clínico do investigador, quen vai a un grupo e quen vai a outro. E os tipos de aleatorización tamén podemos falar de distintos tipos. Falaremos dunha aleatorización simple, se simplemente digamos que é debido ao azar, non, un grupo ou outro. Restrictiva por bloques, sen estamos realizándolo por un grupo determinado, un bloque de individuos nun grupo. Estratificada, se cando queremos facer esta aleatorización dependendo dunha variable determinada, e para ello vamos a estratificar en cada grupo. É dicir, por exemplo, queremos facer unha aleatorización por idade, sexo, por calquera variable que consideremos relevante. E por bloques ou agregados, se queremos aleatorización tendo en conta as familias, os barrios, é dicir, falaremos duns grupos pero máis grandes. Esa é a diferencia coa restrictiva. Unha vez establecido o procedimento de aleatorización, pasaremos a seleccionar os suxeitos. Para seleccionar os suxeitos hai que ter en conta uns criterios de inclusión e exclusión, iso é máis importante. Tamén hai que ter en conta os criterios polos que son diagnosticados na patoloxía de estudo. O número de suxeitos que podemos prever, é dicir, que cumplen os criterios, e justificar dito tamaño mostral, é dicir, que permíteme este número para o meu estudo. Hai que ter en conta as variables que vou estudar, como as vou recoller, como as vou medir, en que momento. Os criterios de retirada e análisis previsto en caso de que haxa pacientes que teñan que sair do estudo, e o tratamento de pérdidas pre-randomización, é dicir, antes de aleatorizalo, e o período de recuperamento, é dicir, eu quero estudar tantos pacientes e canto tempo necesito para estudalos. Podo estudar entón ese número de pacientes? Teño ese tempo? E para justificar o tamaño da mostra, vais a facer normalmente, faise dependendo do obxectivo do estudo. Normalmente en ensaios clínicos o obxectivo, como xa dixemos antes, é a eficacia. Se a variable resposta é cualitativa, falaremos de comparación de proporcións. Se a variable resposta é cuantitativa, comparación de medias. En ambos os dous podedes pinchar nos links que vai os levar a unhas aplicacións onde se poden calcular estes tamaños mostrais. Unha vez seleccionado os suxeitos, pasaremos entón a describir o tratamento, que é unha das cousas máis importantes tamén dun ensaio, porque é o que quero comparar. Para describir o tratamento hai que ter en conta a dose, a intervalo, a forma de administralo e a duración do tratamento. E, por suposto, os criterios que poden modificalo ao longo do ensaio. Tamén os tratamentos concomitantes que vamos a permitir, dicir que tratamento está tomando o paciente. Entón entra no ensaio ou non entra. Hai que tamén especificar a medicación de rescate, é dicir, se temos un problema hai que saber como vamos a actuar. As normas especiais de fármaco e con os tratamentos permitidos hai que especificar canto tempo van a tomar e como, e as medidas para valorar o cumprimento terapéutico, se está o paciente cumprindo o terapéutico ou non. Ben, unha vez descrito o tratamento, pasamos a outro punto que é agora teño que descubrir se he obtido esos obxectivos que estaba plantexándome, e para iso vamos a avaliar a resposta. E como vamos a avaliar? Pois hai que avaliarla tendo en conta a enfermidade que estou estudando, a variable principal de valoración desa eficacia se obxectivo ou do que sexa, e para iso hai que ter en conta o número e tempo das visitas, as probas e exploracións que se realizan para poder valorar esa variable resposta. E tamén os métodos radiolóxicos de laboratorio, tratamentos, exploracións, probas que vais a realizar.
A continuación, unha vez obtemos os resultados, hemos feito as medicións, hai que analizar os datos. E para iso, a análise estatística que vais a utilizar, falaremos como en todos os estudos, tanto observacionais, de casos e controis, ensaios clínicos como neste caso, dun descritivo. É dicir, teño que analizar todas as variables incluídas no estudo. E tamén, para poder determinar a eficacia, vamos a facer un análisis bivariado. É moi importante, sobre todo en ensaios clínicos, dar este resultado en termos de relevancia clínica de intervención, é dicir, risco relativo, reducción do risco relativo, reducción absoluta do risco e número de doentes a tratar. Tamén, unha vez que hemos determinado esa eficacia, falaremos da análise multivariado, é dicir, teño que asustar esa eficacia dependendo dos factores de confusión. E para iso que vou realizar? Pois vou realizar unha regresión lineal múltiple ou regresión logística. Segundo, é dicir, podo asustando por esas variables que poden ser variables de confusión. Deste modo, obtenemos os resultados. E, a partir de aí, poderemos expresar os resultados obtidos. Pero hai que ter en conta como se ha realizado a análise da poboación. E a análise de poboación nos ensaios clínicos pode ser de dúas maneiras. Por intención a tratar ou por protocolo. En que se diferencian? Por intención a tratar, é dicir, os individuos son adxudicados mediante a literalización a un grupo ou a outro. E desa mesma maneira, orixinalmente tal e como foron asignados, se analizan. Que permite isto? Pois permite manter esa literalización, non sobrevalorar a eficacia e cumplir esa adherencia terapéutica. Por protocolo? Por protocolo é que os pacientes vanse incluindo según recibiron a intervención. É dicir, que poden ser aleatorizados nun grupo ou noutro, pero se por razóns pertinentes teñen que cambiar, pois teremos que analizar según as han cambiado. Por lo tanto, estareime saltando, digamos, esa aleatorización previa, de tal modo que por protocolo perderíase o efecto de aleatorización que pretendíamos acadar. Unha vez visto o tipo de análise de poboación, vamos a falar dos acontecementos adversos. Lembramos que un dos objetivos claros, sobre todo nos estudos de fase 4, é determinar a seguridade. A seguridade vai se determinar polos acontecementos adversos. E para iso hai que describilos, indicar a gravidade, o nivel de gravidade, a duración deles, a secuencia temporal cando van a ocurrir, como se van a detectar, cal é o tratamento administrado no caso de que ocurran, as causas, os factores predisponentes. Tamén os criterios de imputabilidade, a notificación. Dependendo da súa clasificación, de se son graves ou leves, existe unha normativa legal para poder notificalos, cuns días establecidos. Unha folla de notificación dos acontecementos establecida. Unha vez visto casi todos os pasos para poder realizar un ensaio clínico en condicións, hai que ter en conta moi claro os aspectos ético-legais. E para iso, para realizar un ensaio clínico, hai que cumprir coa norma de boa práctica clínica, a Declaración de Helsinki, hai que ter unha folla de información ao paciente en consentimento informado, hai que garantizar e cumprir a Lei de Protección de Datos 15/1999, hai que ter uns presupostos de ensaio clínico, falamos incluso dunha póliza de seguro, porque estamos a utilizar enormemente tratamentos que non son habituais e poden ter esos acontecementos adversos e, por tanto, hai que ter unha póliza de seguro. É unha autorización do CEIC. Neste link podedes entrar no CEIC de Galicia, no que veredes todos os procedimentos e pasos de legislación vixente. Finalmente, hai que ter en conta para realizar un ensaio clínico unhas consideracións prácticas. Nestas consideracións prácticas hai que especificar as responsabilidades de todos os participantes no ensaio clínico, é dicir, todos os investigadores, principal, colaboradores. Hai que indicar as condicións do arquivo de datos, o seu manexo, quen vai procesar os datos, quen ten acceso a eles, identificar as mostras de investigación, sobre todo en laboratorios, como se etiquetan, como se conservan, como se suministran. E, por suposto, as condicións de publicación. Nun ensaio clínico, tanto os resultados que hayamos acadado sean os que queríamos ou non, o investigador ten a obligación de publicalos. Finalmente, hemos rematado co deseño do ensaio clínico. Agora vamos a tocar brevemente cales son algúns problemas de deseño. Entón, algunhas das limitacións que atopamos ao realizar un ensaio clínico é que teñen unha escasa aplicabilidade en procesos clínicos complexos. Por que? Pois debido á súa corta duración e a realizalo con doentes colaboradores e sen comorbilidade. E non son aplicables a moitos problemas clínicos.
Por qué? Pois porque se eu quero estudar os efectos secundarios, claro, aquí vou ter poucos os efectos secundarios. Entón, se eu quero estudar os efectos secundarios, terei que falar dun estudio de caso de control ou observacionais. Se eu quero estudar as causas da enfermidade ou de pronóstico, non estaremos falando de ensaios clínicos, senón estudos de cohortes. E se eu quero determinar a precisión diagnóstica, entón estarei falando de estudos de cohortes ou modelos de decisión. E por iso que cada situación clínica concreta ten o seu tipo de estudo adecuado. É dicir, non se pode realizar ensaio clínico sempre, aínda que é un dos máis importantes. E por último, a interpretación dos resultados. Para interpretar os resultados hai que interpretar correctamente as medidas estatísticas en termos, sobre todo clínicas, é dicir, a relevancia clínica, o que vimos, risco relativo, risco absoluto do riesgo, número necesario de pacientes a tratar, os intervalos de confianza. Hai que interpretar perfectamente os intervalos de confianza, posto que dan máis información incluso que o valor P. E tamén é importantísimo, por suposto, que o investigador interprete os resultados dende o seu xuízo crítico, é dicir, dende o seu xuízo clínico para poder ler esos resultados acadados. Finalmente, indicarvos brevemente algunha bibliografía, como un libro de ensaios clínicos, como determinar o tamaño muestral e as normas de buena práctica clínica, o Real Decreto para realizar ensaios clínicos vigente, a Lei de Investigación Biomédica e, finalmente, lembrar que os dereitos, a seguridade e o benestar dos suxeitos dun ensaio son as consideracións máis importantes e deberán prevalecer por riba dos intereses da ciencia e da sociedade, como indican as normas de buena práctica clínica do ICH. Moitas grazas.